Día, queremos desde o BNG hoxe presentar unha iniciativa que imos levar ao próximo pleno sobre temas relacionados co ensino público en Santiago de Compostela, a necesidade de non dar pasos atrás na defensa e no incremento da calidade e dos servizos do servizo público e de todas as actividades ao seu redor, pero non quería deixar de comezar cunha noticia que está de actualidade, que é o tema de que parece que se deixa, neste caso, de incluir a posibilidade de ter un xulgado de violencia de xénero en Santiago de Compostela, e realmente como BNG querémonos sumar a esas voces que o demandan, que debe ser con carácter inmediato a súa creación. De feito, o BNG queremos lembrar que solicitou a creación deste xulgado de violencia de xénero, tanto en Santiago de Compostela como noutras cidades do país, no acordo de investidura co PSOE, e que vendo que iso non se facía efectivo, meteu unha emenda nos orzamentos do Estado para que se crease unha emenda justamente sobre esa creación inmediata dun xulgado de violencia de xénero en Santiago de Compostela, que foi votada en contra polo Partido Socialista e por Podemos cando se debateron os orzamentos do Estado. É algo que tamén queremos deixar claro, pero imos continuar demandando esa creación importante, rápida, do xulgado de violencia de xénero en Santiago de Compostela. E agora, como comentaba, o que queremos é presentar unha iniciativa que imos levar ao vindeiro pleno do mes de marzo, para fortalecer as políticas sobre o ensino público en Santiago de Compostela, pero que se faga dunha maneira consensuada, cunha canle aberta de diálogo permanente, mediante un instrumento que desde o BNG levamos reclamando que se reúna xa desde o inicio deste mandato. Tamén é certo que desde o anterior, en que tampouco se reuniu, que é a reunión do Consello Municipal de Educación, que é o lugar onde está representada toda a comunidade educativa, docentes, alumnado, nais e pais, persoal de administración e dos servizos educativos, universidade, profesionais de ámbitos diversos, responsáveis políticos, e que ten competencias que desde a nosa perspectiva son moi importantes, algunhas que tamén están de actualidade nestes momentos, porque o Goberno negase a facer ese contraste, como a programación de investimentos en materia educativa, decidir que se quere gastar en materia educativa e determinar cales son as prioridades dese investimento. Ten competencia en actuacións, en normas municipais que afectan a eses servizos educativos complementarios, extraescolares, con incidencia tamén no funcionamento dos centros docentes, o transporte escolar, os comedores, servizos de limpeza, de conservación, en actuacións e normas que fagan a oferta ou o favorecemento da ocupación real das prazas escolares, determinar o emprazamento de centros docentes, e por iso é certo que recentemente foi obxecto de discusión máis unha vez no pleno a respecto de que ese conflito aberto co intento de traslado do alumnado e do profesorado do Instituto Lamas de Abade, a canle que nós entendemos que é a máis adecuada para solucionar ese conflito é justamente a través do Consello Escolar de Educación e tamén para actualizar o mapa escolar, que entendemos que é algo que ten que ser feito de maneira urxente, saber cal é o crecemento urbano de residentes, considerar que é necesario ter un novo mapa escolar, que o actual está obsoleto, pero feito por parte de toda a comunidade educativa, non feito, parece que única e exclusivamente entre o alcalde e o conselleiro de Educación. Que acontece co Consello Escolar de Educación e por que non se convoca nestes momentos? A verdade é que é extraño cando a anterior concelleira de Educación neste mesmo mandato, por tanto tamén do Grupo Socialista, primeiro dixo que se ia convocar antes de abril de 2020, comprometeuse a iso nun pleno, logo, cando chegou a pandemia para ficar con nós durante todo este tempo, diante deses problemas xurdidos, no mes de xullo dixo que fora imposible facelo, pero que ia iniciar todos os trámites en setembro para que se puxese en marcha o máis rapidamente posible. E, sobre todo, dixo unhas palabras que eu quero aquí lembrar. Dixo que era esencial reunir ese organismo, que para ela era algo absolutamente esencial e prioritario. Claro, que nos extraña é que fronte a esas declaracións da anterior concelleira, o actual concelleiro diga
pois como que con iso, con el non vai, primeiro no pleno de febreiro e logo na rolda que fixo onte mesmo, que para ele iso non é unha prioridade, que traballa a longo prazo e que, claro, visto, está claro que rematará o mandato sen iniciar os trámites para convocalo, algo que consideramos inaudito, porque falamos de algunhas das cuestións relacionadas cas competencias, pero imos ver os problemas, imos falar de algúns dos problemas, polo menos nomealos, que ten nestes momentos en riba da mesa. Claro, primeiro, os problemas que apareceron nos comedores escolares a inicio deste curso, cando por primeira vez non se atendeu o dereito ao acceso universal aos comedores e houbo xente que ficou fora e abriuse a posibilidade de recortar prazas de comedor. Dificultades das AMPAs que xestionan en determinados centros escolares os comedores para que o goberno local efectúe os pagamentos correspondentes ás bolsas, que se está facendo pois con 6 meses de demora. E por iso nós propoñemos que haxa un cambio nas bases das convocatorias futuras para que se poidan adiantar os fondos, para que non aconteza iso, que realmente 6 meses despois de iniciados os comedores escolares aínda as AMPAs non cobrasen xustamente o que lle corresponden. Claro, que acontece tamén coas actividades de conciliación? Lembremos que o Concello debe de facer unha programación anual, iso é o que leva defendido o BNG, unha programación anual con suficiente tempo que lle permita facer unha convocatoria única para ofrecer actividades de conciliación de Nadal, de Entroido, de Semana Santa e de verán, e non que nunca cheguen a tempo. Claro, pero o que aconteceu? Claro, no Nadal pasado lembramos que non se permitiu asistir por días soltos, dificultando a conciliación por parte de moitísimas nais e pais, duplicouse, ademais, o prezo con respecto aos cursos anteriores e reduciuse o número de prazas. Eu simplemente por poñer unha comparativa, a comparativa de como funcionaron aquí e como están funcionando nos concellos de Ames. No concello de Ames anotáronse 65 nenos e nenas, non? Aquí nin sequera se ofertaban 65 prazas, ofertáronse 55, a metade do ano anterior, e cubríronse 15, claro, e por que se cubriron 15? Por uns prezos absolutamente abusivos, 357 euros de prezo, duplicando o prezo do ano anterior, non? Claro, se o concelleiro con esa situación está satisfeito, se o concelleiro con esa situación está orgulloso e pensa que pode botar peito de cal é a situación, cos problemas que sabemos que tiveron as familias, os cambios laborais, traballo, teletraballo e problemas económicos derivados justamente desta crise. Iso no Nadal, porque en Antroido non houbo actividades de conciliación. Fixémonos que pasou o Antroido e aquí ninguén se lembra de que o normal era ofrecer actividades de conciliación. E a estas alturas, apenas 3 semanas de que vai a iniciarse a Semana Santa, non hai unha convocatoria para actividades de Semana Santa. Pois tamén collamos o Concello de Ames. O Concello de Ames rematou o prazo de inscripción para as actividades de Semana Santa o 18 de febreiro. Hoxe, no Santiago de Compostela, aínda non están ofertadas esas actividades de conciliación. Igual pensan tamén non facelas, porque como total, claro, porán como disculpa que se apúntase pouca xente porque duplican os prezos e hai menos oferta, e tamén porque chegan tan tarde a facer a oferta que a xente xa ten que buscar a vida de outra maneira, ten que buscar unha solución de outra maneira, e hai outras posibilidades dentro da cidade, desde logo bastante máis baratas. Parece mentira que esa sexa a situación, non? Tamén temos diferentes problemas sobre os procesos de contratación. Lembremos que está pendente de licitar a Escola Municipal de Música, pois aí está, a última mesa de contratación foi 1 de decembro e desde aquela nada sabemos. Tampouco se fixo efectiva a apertura da Ludoteca María Miramontes. Nestes momentos, en momentos en que sería moi importante que nenos e nenas puidesen acudir justamente a ter unhas actividades, totalmente pechada. A contratación dos comedores escolares conclúe este verán. Deberían estar nestes momentos falándose coa FAMPA, coa Federación de AMPAs, para poder justamente incorporar aos novos pregos
aquelas cuestións que levan demandando as AMPAs e con que o BNG concordamos de apostar pola cociña de proximidade, de apostar realmente por outro modelo de comedores que non é o que está funcionando nestes momentos. Pero nin hai reunións, nin parece que haxa ningunha previsión. A previsión parece que todo volva a seguir igual. A Escola Municipal das Fontiñas está sin contrato desde o 31 de agosto de 2020. A de Salgueiriños remata este verán, polo que xa debería de estar en licitación para ir en prazo. Así que fixémonos, se non son poucos, as cuestións que están en riba da mesa, sendo moi importantes, e se non era lóxico que neste tipo de cuestións, pois o concelleiro, polo menos, tivese conta de falar coa comunidade educativa, que coñece moi ben cal é a situación dos centros, e de falar nese organismo para determinar prioridades, para determinar xustamente cal deben ser as maneiras polas que se debe de ir. Entón, estas son as cuestións que resumen esa iniciativa que imos levar ao pleno do mes de marzo para poder, así, finalmente, ter un contraste e ver por onde quere ir este concelleiro de Educación, que é o que pensa facer o goberno municipal, a respecto tanto da necesaria participación veciñal a través do Consello Municipal de Educación, pero tamén dos problemas dos comedores escolares, das dificultades das AMPAs para realizar, para poder encobrar o que lles debe o Concello, que pasa coas actividades de conciliación, vai haber un lote único final planificado con tempo ou vaise seguir ou non apostando por esas actividades, que vai pasar tamén coa posibilidade de que haxa actividades extraescolares, tal como o BNG e a comunidade educativa levan suxerido, é unha tarefa en que até de agora este goberno tampouco se quixo implicar. Son moitas as cuestións que están en riba da mesa para as que nós pedimos algo que parece que este goberno descoñece. Diálogo, participación, coñecemento e posta de datos en común por parte de todo o mundo e logo toma de decisión a respecto das prioridades con planificación, con tempo suficiente para que as cousas poidan funcionar ben. Isto era o que vos quería transmitir, non sei se tedes algunha pregunta. Sí, respecto ao tema das actividades de conciliación, eu creo recordar que o Bugallo había explicado, xa había preguntado, e había dito que subiron de precio por o tema do COVID, que había que apoiar menos rapaces e había que contratar máis persoal. E do tema das escolas municipais, tamén Bugallo nestes temas dixo que o importante para sacarlos adiante era aprobar os presupostos. Estas razóns non sei que parecen, se xustifican a situación, se... Desde logo que nós pensamos que non nos xustifican para nada, que hai posibilidades. Claro, as posibilidades non poden ser que no propio borrador de orzamentos que nestes momentos está en riba da mesa por parte do goberno para as actividades municipais, resulta que baixen as cantidades, as cifras. Claro, temos unhas cifras nestes momentos en riba da mesa, se con isto pensan solucionar algo, isto é fácil, porque o que se pode facer é, claro, non soben na partida de arranxos e mantementos de edificio dos CEIP, claro, non o fan. Nós propuxemos tamén un plan que puidese asumir de apoio aos centros educativos polas necesidades de prevención da COVID. E este Concello ten remanentes, ten posibilidades de búsqueda de recursos, lembremos, e claro, este Concello negouse a facelo, pero se nos fixamos na mesma proposta de orzamentos que nestes momentos está en riba da mesa, baixa mesmo a cantidade destinada a mantemento, conservación e reparación de escolas infantís. Mesmo esa, mantemento, conservación e reparación de escolas infantís, pasa de 20.000 a 5.000 euros. Entón, estamos falando, claro, de cifras ridículas que se poñen en riba da mesa. E estamos falando dun orzamento expansivo feito a partir dun endebedamento de máis de 125 millóns de euros con 18 millóns de euros de investimento ao que, ademais, hai que acabar complementando cos remanentes de 2020 que imos saber ao longo do mes de marzo cales van ser eses remanentes. Así que posibilidades hai. Que pasa? Claro, sobre o que dis. O caso é que nós, claro, prácticamente o que pensamos é que o alcalde, a respecto dos orzamentos, pero tamén da súa maneira de gobernar, o que podemos cualificar como o llanero solitario, non? O que lle gusta é ir el só pola vida, facéndose a súa composición de lugar e a súa realidade, e sin ter en conta. Claro, xa non é que non teña en conta nin a oposición, nin a veciñanza, nin as entidades municipais, que lembremos que varias entidades municipais
tiñan varias sociedades, tiñan que ter aprobado o seu orzamento antes de levar o orzamento ao pleno, e que non o aprobaron. E pasa por completo diso, de que non se levase iso, e el continúa para diante única e exclusivamente baseándose, pois eu creo, dunha maneira de entender pois o seu poder absoluto. Non lle interesa para nada ningún tipo de negociación, de acordo, de consenso, de prioridade, e xa digo, é preocupante que non lle interese a respecto en xeral da oposición, pero é moito máis preocupante que non lle interese o que pensa a veciñanza. Por iso nós poñemos neste caso a cuestión en riba de Consello Municipal de Educación, que debería de mirar cales son as prioridades, Consello de Relacións Veciñais, que debería de mirar cales son as prioridades, Consello de Saúde, que debería de mirar cales son as prioridades, Consello de Igualdade, que debería de mirar cales son as prioridades, pero iso todo non se fai, non hai ningún contraste previo, non se inclúen os compromisos co rural, é dicir, hai un montón de cuestións. Non sei se realmente o que queríamos, que falaremos do orzamento, supoño que nos próximos días, non, con máis calma, o que queríamos era poñerlle en riba da mesa e pedirlle ao Concelleiro de Educación que, claro, é unha persoa nova, que debería de vir con ganas, debería de vir con forza, debería de vir con enerxía, non? Que non se una a procesión de caladiños, non? Que parece que son os membros do goberno local, non? Esa procesión de caladiños é un llanero solitario que el ten as súas ideas e tira para diante sin importarlle o que pase ao seu redor, non? Esa é a situación que temos nestes momentos no Concello. Bueno, ainda que falaremos máis adiante do tema dos presupostos, eu tamén quería preguntarlle un pouco que lle parece o, por chamarlo de alguma maneira, o ultimátum que deu outro día Bugallo, hasta o día 9 para posibles negociacións, e o 12 pretende levar os presupostos a pleno. Non sei que lle parece, porque eu sei que fai varias semanas vostedes presentaron unha serie de modificacións, bueno, para os presupostos. Hubo resposta, hubo reunións, hubo... Absolutamente ningunha. Como dixemos primeiro, o que queremos deixar claro é que o que nos trasladou hai unhas semanas ao Goberno non é este borrador, igual, non é esta proposta, senón outra onde por partes, onde se nos ofrecía algunha información a respecto dos orzamentos en plan xeral. Pero nós, cumprindo coa nosa responsabilidade, trasladamos ao Goberno unha serie de cuestións que nos entendíamos que ese proxecto de orzamentos non recollía e para nós eran fundamentais. Sobre eso que nós lle trasladamos ao Goberno non recibimos resposta ningunha, nin ningún tipo de convocatoria para ningunha reunión. Claro, se despois de meses en que desde o BNG levamos desde o mes de setembro dicindo que hai que reunirse para que estes sexan uns orzamentos do maior consenso posible, da maior colaboración, que cheguen a toda a veciñanza, que se encarguen justamente que temos que tratalos en conxunto, orzamentos e remanentes, porque todo iso é a disponibilidade económica que vai ter justamente o Concello en riba da mesa. Claro, que despois de todo isto, que agora que se pretenda nunha semana, nas datas que eu digo, o 9 unha comisión, o 12 un pleno, e se non vou unha moción de confianza e tal, claro, o que quere dicir, o que digo, son as maneiras de funcionar, pois iso dun llanero solitario que emprende a súa fuxida non se sabe cara onde, pero onde non quere mirar absolutamente nin para os lados, que é o que ten, nin que é o que hai. Entón, xa digo, que nos parece, creemos que non é unha maneira de actuar adecuada, non ten en conta para nada o que teñen que decir os outros grupos, nin ten absolutamente ningún interese por saber cales son as preocupacións da veciñanza nestes momentos. Iso que temos en riba da mesa, unha maneira de actuar absolutamente, totalmente absolutista, de entender o goberno dun concello é algo que non se corresponde, sobre todo por unha cuestión, porque todos os gobernos teñen a obriga de dialogar e de buscar a forma da participación, todos, absolutamente. Pero moito máis ese obriga dun goberno en minoría. É un goberno en minoría, que xa digo, que pretende levar ademais uns orzamentos cando non foi capaz, nin sequera, por iso digo en solitario por completo, cando houbo dúas sociedades municipais que non teñen aprobados os seus orzamentos previamente porque ningunha forza da oposición os quiso aprobar. Había unha maneira moi fácil de, quedamos para falar e a semana seguinte, os 2 días, se se quere, facemos outra proposta de orzamentos para poñelos en riba da mesa e para ver. Pero non, fronte a iso, prefírese facer algo que nunca aconteceu neste Concello. Unhas
vais a aprobar un orzamento consolidado con as entidades e con entidades que non teñen aprobado o seu orzamento cumprindo os estatutos correspondentes. E creo que a veciñanza tamén o é, o que está facendo o alcalde a respecto de ignorar por completo o que teñen que comentar e o que teñen que falar pois as distintas asociacións veciñais, os distintos colectivos, e iniciar, xa digo, unha carreira de repente despois de meses de inacción. Cal vai ser o resultado, o que é o problema, que é o que nos preocupa como BNG? O que nos preocupa é que imos estar tendo ao final, se hai orzamento, pois que ese orzamento vai sair no mes vai ser efectivo a finais de abril ou maio, e claro, vai ser un orzamento onde xa 4 ou 5 meses xa é imposible que se cumpran, e é o de sempre. Logo píntanse moitas cifras, un orzamento expansivo, máis cartos que nunca, pero, claro, queremos ver cal é o grau de execución que houve no 2020. Xa sabemos o que houve no 2019, en verdade. Xa sabemos que 73 de cada 100 euros non se gastaron. Moito nos tememos que isto vai continuar sendo así. Por agora non sei se teñen claro cal vai a ser o seu voto en relación aos presupostos, se teñen todavía, se van intentar unha vez máis intentar falar co grupo municipal. Desde logo entendemos que lle toca mover ficha ao grupo de goberno nestes momentos. Xa digo algo absolutamente que vou dicir, nós enviamos unha serie de propostas as que a resposta foi cero, nin un só comentario, nin nada. Noutras ocasións pois había devolución de propostas por escrito comentando cada unha das cuestións, porque sí, porque non, e houve reunións. Neste caso non houve absolutamente ningunha resposta, entón será o grupo de goberno quen diga. Desde logo é evidente que nestas circunstancias, se as cuestións continúan así, o Bloque Nacionalista Galego non vai apoiar estes orzamentos. Xa falaremos máis adiante, pero desde logo nos nestas circunstancias non imos apoiáles, pero tamén porque pensamos que non son bons para a veciñanza, que había moitas cuestións relacionadas con un maior incremento de axudas directas á hostelería, á cultura, á xente do pequeno comercio, tamén a intentar cumprir os compromisos co rural, a intentar ter maior implicación en gastos sociais e cambiar tamén a política fiscal que se está facendo. Hai unha serie de cuestións que nos puxemos en riba da mesa relacionadas tamén co control das concesionarias, temas ademais que veñen de atrás e que xa estaban aí na discusión dos orzamentos anteriores e dos remanentes anteriores que non se puxeron en riba da mesa, que desde logo, sen que esas cuestións se fagan efectivas, xa digo, o Bloque pois non vai apoiar estes orzamentos, pero é evidente que o goberno pode, pois nós sempre estamos abertos a calquera proposta de sentarnos, de dialogar e de falar, pero entendemos que esa non é no momento nin na forma en que está instalado o goberno municipal e de maneira moi clara o alcalde. O alcalde quere falar e facer reunións, pero só para poñer datas de plenos para levar a cabo pois eso, as súas propostas, sin ter en conta pois nada sin ter en conta ningunha outra consideración. Desde logo, aquí o que se pode dicir é negociación cero, participación cero, grau de acordo cero. Eu creo que nesa situación non só está o BNG, entón iso é preocupante e por iso decimos ou cualificamos, volvo a decir, creo, de llanero solitario a Xosé Sánchez Bugallo e a política que está facendo. Pois non hai máis, non?